A escritora Mercedes Barreiro foi a encargada de inaugurar as celebracións de Orgullo en Ribeira coa lectura dun emotivo pregón no que reivindicou a liberdade de ser e de amar e a importancia do respecto na sociedade. Toda esta experiencia de vida, como todas las experiencias de vida, me sirvió también para aprender. Y aprendí a compadecer al que odia y a valorar las cosas que de verdad son importantes, a respetarme a mí misma y a hacer lo que de verdad quiero hacer, aunque tenga miedo, y a no renunciar a ser yo, aunque el precio sea alto. En todo este proceso, buscando en un mundo de explicaciones, encontré la sencillez de una palabra mágica que acabaría con la homofobia en el mundo, incluso terminaría con muchos otros odios. Una palabra que se aprende desde la cuna, aunque nunca es tarde para descubrirla. E esa palabra es respeto. Respeto que tamén aludiu o alcalde na súa intervención como a mellor maneira para facer fronte á incomprensión. En que sociedade realmente vivimos cando todavía temos que seguir reivindicando cousas tan sinxelas como é o respeto a que todo o mundo poda vivir a súa vida e quera vivir como realmente considere que a ten que vivir. Pois sí, vivimos todavía en esta sociedade, por iso é tan importante responder con orgullo ao que é a incomprensión de unha sociedade que é a que temos ca nosa presencia que ir de verdad cambiando, porque todavía necesita moito cambio. O acto celebrado no Salón de Plenos contou cunha ampla asistencia non só de membros da Corporación Municipal, senón tamén cidadáns e representantes de diversas asociacións que participaron na lectura de poemas que pechou esta xornada inaugural.